está desculpado. Bueno, eu brevemente. Claro, a pregunta que yo facía era si este motor estaba tiña un horizonte. Parece que hai un horizonte, pero non queda moi claro que vai a ser así, porque as condicionamentos que pon, pues, significa que, por desgracia, seguramente non estea, cando creo que é necesario que estea. Pero eso, que sería o desexable, que seguramente mellorará a situación, eu sí que teño que decir que algunhas cousas que dixo non son exactamente así. É verdade, usted fai unha referencia de como se está facendo as cousas e demais, é verdade que non se pode facer unha búsqueda lógica con palabras de menos de tres letras, eso é lógico, porque é imposible, senón estaríamos falando proposicións e un montón de cousas que fan imposible que entón hai unha búsqueda a caída, eso entendemos todos, ainda que para non é un problema buscar noticias de alguén, precisamente por eso, pero eso non é culpa súa, senón de que nos decidimos o nome da nosa coalición. Pero a realidade é que, sí que, ao respecto dos filtros, cando eu dicía as respostas, os filtros non se poden facer ao mesmo tempo. Vostede me di que sí, pero a realidade é que non. Se eu falo de filtros ordenados por, eu non podo facer unha búsqueda ordenada por relevancia e máis recentes ao mesmo tempo. Non se pode facer, tal como está na página web, o cual é algo que non ten moito sentido. E algo que eu creo que técnicamente non debe ser moi complicado. Ao mellor, resulta que sí o é porque o algoritmo é do ano da pera e o que o fixo xa non está e non é complicado. E todos sabemos como se facían esas cousas para que xa vayan a contratar a mesma empresa a revisión e non a outra porque non sabe onde están as trampas. Todos sabemos como se facían esas cousas. Por eso tamén eu creo que ese tema de que cando menos os filtros se poden compatibilizar é importante, igual que o tema das filtracións por ano. É verdade que non se pode facer varias filtracións de varios anos continuos, sino son datas consecutivas. Quero decir, se pode facer de tal data, pero non se pode facer datas de 2011 e 2015, o cual creo que é un elemento tamén importante, non? Considero que esas non teñen nada que ver con motor, sino con outra cousa que debe ser moi sencilla, e por eso a miña pregunta, e para rematar, porque é un tema técnico que co que vostede me dice, son capaz de intuir algunhas cousas que traeremos a comisión en outro momento, sí que me gustaría saber quen é o encargado de facer este tipo de cousas, os mantenimentos, se está externalizado ou non está externalizado, porque iso para nós é un elemento clave de saber como se pode facer ou non, porque con elementos propios seguramente sería máis doado facer todo isto, e sobre todo si sabemos como están indexadas as noticias, non? Porque si están indexadas polo contexto de toda a noticia ou só o titular ou subtitular, teríamos máis respostas a ver para saber como se fan os resultados das búsquedas, non? Por tanto, esa é a nosa reflexión, que non era máis que unha reflexión técnica de algo que creemos que é importante, porque é unha base fundamental para un montón de traballo de moita xente, porque é o único arquivo audiovisual que temos neste país, ainda que hai algún que outro privado agora, pero que ten apenas un par de anos de vixencia, non? Gracias, señor Fajardo. Ahora sí que ten a palabra o señor Sánchez Izquierdo.